poetas galeguistas como Alfonso Rodríguez Castelao e Rafael Dieste, intelectuais que fuxiron da represión franquista que aniquilou o movemento cultural galeguista na rexión. Din que a vida fai suar, pero suades máis cando andades. E se andades lonxe da vosa terra natal, a viaxe parece aínda máis distante. A miña terra de paisaxes verdes, a peza que faltaba da miña infancia. Un coro de mil gaivotas que esmorecen ao por el sol. Algúns marcharon entre vagoas, outros quedaron nuña fonda pena. Nais que choran polos seus fillos, Oh poetas, nunca regresaches. E hoxe esos fillos seguen chorando ao teren perdido as súas raíces. as ondas do océano volveronse bravas, a escuma do mar Repousa na beira Galicia, a miña terra amada. As túas paisaxes están tatuadas na miña alma. cantos recordos perduran. Nenos inocentes chorando pola súa terra. Galicia, Galicia, terra de maxia e de fonda pena. A beira do teu río Miño, a miña inocencia foise esvaecendo aos poucos recordos máxicos de ribeiras ondulantes celestial. Mentres este amor pola terra medra en mí. Labregos que traballan a terra, paxaros que entoan un himno celestial, montañas que parecen un soño, Galicia, un paraíso terreal.